quen quere estar na vida de alguén que xa lle deixou claro que non a quere na vida. Quen quere pertencer a un grupo de socialización onde sempre estás con medo a quedar excluída se dis algo ou faces aquela cousa ou, sí, ou se te ven con aquela outra persoa. E de feito, fálase moito de persoas como a min, non? Que analizas todo, non sobreanalizas, que analizas, que pensas, que, que intensa. Intensidade hai en querer estar onde non te queren, como és. Iso sí que é unha intensidade emocional. Iso sí que é vivir con medo. Iso é sociedade líquida. Estar sostendo vínculos e grupos entrando a espazos onde ti non tes a certeza que te van querer como és e que te van aceptar, incluindo as diferenzas que poidas ter co resto do grupo ou cas outras persoas. Iso é sociedade líquida e iso sí que é intensidade emocional, porque é vivir no medo continuo a quedar excluída. Por iso eu creo que a exclusión hai que aceptala e o rexeitamento hai que aceptalo.